A Costa da Morte é habitual, non é tanto nas Rías Baixas. De feito, os efectos deste último temporal deixáronse sentir tamén en Sanxenxo. Ali foi preciso pechar un tramo do paseo de Silgar polo perigo de desprendementos. Por seguridade, valouse a zona e habilitouse un carril provisional para peóns. Tamén o cuartel da Garda Civil sufriu as consecuencias desta borrasca, xa que unha parte do tellado resultou danada. A borrasca Josep azoutou con forza esta semana e o seu paso deixouse sentir ben en Sanxenxo, onde un tramo do paseo de Silgar permanece pechado desde este luns tras sufrir desprendementos na zona final. Sí, antes de onte pola tarde pois empezamos a apreciar que se está producindo que empezaba a repisar o chan, que se notaba nas baldosas e onte foi a máis, entón xa estivo o arquitecto municipal e se decidiu adoptar medidas de precaución por si se producir algún desprendimento. Así que houbo que valar parte deste paseo de Silgar e habilitouse un paso para peóns. Limitouse o acceso pola rúa, a zona de estacionamento habilitouse como ver a rúa cos valados para que a xente poida transitar con seguridade e ninguén se poida chegar ao borde da balaustre. Os técnicos municipais xa están traballando para avaliar os danos e proceder ao arranxo da zona, un tramo cunha altura considerable que valoran amañar o antes posible. Así que, mentres tanto, os peóns deben utilizar o carril habilitado neste punto. Sí, a ver, eso ahora teñen que arreglar todo. A ver, porque leva chovendo todo o día e a ver en que queda a cousa. Pois fundiuse a carretera do Chisme, espero que o arreglen rápido, que senón a ver que fan. Aparatosa foi tamén outra incidencia rexistrada neste caso no cuartel da Garda Civil. Ali desprendeuse unha parte do tellado cuxa reparación se vai a cometer de inmediato.